Un 60% dos españois non acudiu nunca a unha consulta de saúde mental, unhas cifras que contrastan coa ampla concienciación neste campo que se intenta transmitir dende as administracións e por parte dos profesionais médicos. 6 de cada 10 españois non pisaron nunca unha consulta cun especialista en saúde mental, unha cifra alta se temos en conta o aumento na concienciación neste ámbito nos últimos anos. Aínda que moitos pacientes prefiren asistir a citas co psicólogo de xeito regular, hai quen decide non acudir a esta especialidade sanitaria ou atoparse aparentemente ben. No, penso que non. Eu estou ben mentalmente, estou ben. Quizás físicamente sempre hai algún achaque, evidentemente, pero mentre non lle pasa nada a un, pois non acude ao especialista. Eso é así. Considero oportuno, nin tampouco estou enterado do tema. Suele pasar en ese sentido. Ainda que moitas veces o necesitemos, pero bueno. Teño conocidos que sí, que por levar o día a día, van a un psicólogo. Hai tamén quen apunta aos perxuizos como causante desta falta de asistencia. O medo a que dirán que poden sentir algunhas persoas ten moitas veces máis forza que a necesidade de acudir. Pero hai xente que sí que o fai, pero é unha cousa que non se debería de decir, non, hai xente que non vai porque di que ao mellor tómame por loco, non sei, cousas, como se fora un tabú, eso. O que dirán, sí, a verdade que sí. O coidado da saúde mental é un campo que leva anos sufrindo avances a grandes pasos. O principal deles é a concienciación social arredor deste tema. Sí, antes menos, sí. Ahora a xente está máis informada, sí que é verdad que acuden aos especialistas. Sempre hai máis formación, hai máis informes, en fin, sempre pódese prevenir algunha patología que non sabías que tiñas. Penso que a xente é máis consciente cada día de problemas mentales, tratalos. Aínda así, o gasto que pode supoñer irregularmente o psicólogo é un factor que afecta a gran parte da poboación. Xente como son de pago, na Seguridade Social non hai, ao mellor se houbera na Seguridade Social, sí que a xente ao mellor sí que iba, non? Porque cando ti vas, mandanche ao psiquiatra e tal, e non é o mesmo o psiquiatra que o psicólogo. Entonces, é un tema tamén moi... Os avances neste campo seguirán chegando antes ou despois, e como din algúns... Hai que ir avanzando, poquinho a pouco.